Hoxe imos analizar un xogo que se podería dicir que forma parte do canon dos videoxogos, un clásico no sentido de perdurable pola súa calidade e non pola antigüedade do mesmo. Undertale é, sen temor a dúbidas, unha obra mestra dos videoxogos, sendo ademais unha obra enorme non pola súa extensión, senón polas diferentes posibilidades que alberga en si mesmo. Imos dividir este vídeo en 4 partes, para falar das súas mecánicas, da arte, do elenco de persoaxes e da historia. Todo isto sen spoilers. Vaiamos entón a botarlle un ollo. As mecánicas de Undertale son tan orixinais como o resto da obra. Estas, cando nos movamos, serán as de un RPG bastante básico con un menú que contará con as poucas opcións. O xogo empeza a destacar en cando entremos en combate con algún dos monstruos, xa que temos unha opción a cal non se ve en outros xogos, que en principio nunca ou case nunca estará activa de primeiras: perdoar. É dicir, non tan só podemos rematar cos que se nos poñan por diante a seguir como se nada pasar a diferencia de moitos videoxogos de característica máis arcade, xa que aquí estas personaxes, además de ter un trasfondo, pódese conseguir unha amizade coas mesmas, o que non fai que Undertale perda por completo o seu compoñente arcade, nin moito menos. Obviamente non será tan fácil como darlle a perdoar de xeito repetido, a maioría das veces. Terás que convencer aos persoaxes a través de diversas opcións que se che presentarán na sección de accións, ou incluso fora desta. Deste xeito, ademais dos combates, xurden puzzles, sendo distintos cada un dos desafíos a combates, o que leva a unha increíble diversidade de xeitos de pasar por esta historia. Os combates ademais serán coa nosa alma espida, e este xeito tamén teremos que esquivar coa mesma, encerrados neste cuadriño no que se nos irán presentando diferentes patróns, limitacións e ataques que deberemos superar. E así é como dunha simplicidade tan vasta de interface e mecánicas emanan todos os posibles mundos deste xogo. E direi tamén que ás veces a memoria perdura ata despois da morte, así que tería cuidado coa cuarta parede. No apartado das personaxes contamos cun elenco riquísimo e moi variado. Por que digo isto? Porque, como dixo antes Peblo, en Undertale podes entrar a falar e conversar cas criaturas nos seus respectivos combates, non só ca xente do Overworld. E algunhas ainda che contarán as súas experiencias, o seu pasado, que poderás ver refletidas no mundo do xogo, non é algo que quede illado sen máis. Sobre as personaxes máis importantes, podemos dicir que prácticamente ningún é odiada por ninguén. Todas son queridas, habendo nelas de todo: humorismo baseado na cultura da internet, representación LGBT, historias fraternais, rupturas da cuarta parede e un sinfín de cousas que teredes que descubrir. Facéndovos un breve paso por algunhas delas, podo vos falar de Toriel, unha figura materna que nos fará de guía no principio do xogo e a que será moi fácil collerlle cariño. Sans e Papyrus, os favoritos da maioría, un dúo de irmáns esqueleto que un día apareceron aí da nada e encheron o subsolo do seu humor. Como marcan os seus nomes, destacan sobre a maioría, porque escreven os seus textos dos cadros en fontes distintas a dos demais, Comic Sans e Papyrus respectivamente. Sans é o irmán maior e será unha fonte constante de humor e chistes maus misturados con rupturas da cuarta parede. Pola súa banda, Papyrus é un reflexo de humor absurdamente inesperado. E tamén é unha personaxe que busca esa amizade e recoñecimento que nunca tivo, algo que che fará achegarte moitísimo a el. Undyne, a guerreira valente que vai facer todo por defender o seu pobo fronte á humanidade, mas que agocha un lado que a verdade é que non esperas. Unha verdadeira heroína que vai dar o seu máximo. Metaton, o robot deseñado para entretenimento, mas que ten un lado moi humano e someteranos aos seus cómicos shows televisivos, que non deixarán a ninguén indiferente. En canto ao pixel art, xa estades a ver a calidade do mesmo, mas imos tratármolo un pouco. Ademais de ser un pixel art moi expresivo cando falamos dos cadros de texto, o xogo sabe usar moi ben a cor e a carencia do mesmo cando a precisa para amosar o que quere e transmitilo dun xeito moi claro. Ademais, a originalidade da historia cobra vida coa originalidade de todos os sprites, e se ben os escenarios poden nos parecer moitas veces baleiros, nunca cheguen a estalo, xa que estos soen guardar un par de segredos cando non un par de bromas. Falemos agora dun componente que é a principal no arte de Undertale e que vos vai quedar grabado na cabeza: a música. En Undertale hai música para cada zona e cada personaxe de unha mínima importancia. E cada unha destas ten unha capacidade brutal para contar a historia e facer falar as mesmas personaxes.
música con personalidade, con calidade e con unha estética retro que, ademais de non limitala nada, dalle o toque final para encaixar con toda a obra. Pola súa parte, a historia de Undertale está moi interrelacionada co xeito de combater, pois a túa toma de decisións, algo que xa explicamos no apartado do gameplay, durante todo o xogo nas luitas vai derivar nun final ou noutro, o que fai que cada persoa que o xogue viva a súa propia historia, distinta do resto. Dentro dela, imos encontrarnos con varias capas de profundidade, pois esta é tan válida para xente que comeza cun videoxogo como para xente que leva toda a vida con eles. E non só polo que é contado, senón tamén polo xeito no que é contado. Porque existe moitísimo lore oculto que premiará a quen ande por aí investigando polo mundo querendo saber o que agocha este. Para finalizar, queremos comentarvos que podedes encontrar Undertale en calquer plataforma de videoxogos, mas a máis aconsellável sería a Padrón, PC, onde lle podedes por un parche tamén para traducilo a moitas linguas, xa que de xeito oficial só está en inglés e xaponés. Nas versións de consolas teredes un boss enjadido para cada unha, mas na miña opinión non paga a pena perder a inmersión ben lograda da versión original a cambio disto. Únicamente se acabades gostando demasiado do xogo e queredes xogar absolutamente todo o contido que ten, vos recomendaría compralo en Switch e ou Play. Un saúdo e deicase gente!